Sí. Do recoñecemento extrajudicial de crédito número 1/2025, gestión a 078/2025. Determinouse por comisión informativa o seguinte acordo, conocimiento do caso de acordo. Primeira, aprobación de cartas de ordenanzas fiscales de valor da taxa de restauración de impostos de barracas proxectas de vendas de cartas a terceiro do recreo situadas en terreo de uso público. Aprobar e dispor o reconocimiento das obrigas da relación de facturas F 2025/2 por importe de 98.992,64 que se anexa en expediente e forma parte dun mesmo texto. Depois de aquelas presentadas no Concello que foron conformadas tanto en canto á prestación como en canto á gobernación da mesma e a exactitude do importe e que se axustan aos valores do mercado. Dar conta ao Departamento de Intervención de Seguridade por o conocimiento da Ben, este reconhecemento extrajudicial, que son casi 99.000 euros, pois, se miramos o informe de intervención, creo que é o suficientemente contundente para darnos de conta de que apoiar isto é moi complicado, non? Fala de que todo gasto sin consignación orzamentar vicia de nulidade administrativa ao gasto ou contrato, entón aquí do que se trata é de que son facturas para as que non existía orzamento e que, polo tanto, foron tramitadas prescindindo absolutamente do procedimento establecido na Lei de Contratos e na demais legislación de aplicación, non? Entón, o propio informe de intervención o que di é que o procedente sería facer un expediente de revisión do oficio que teria que incoar a alcaldía neste caso, que sería quen ten a competencia, segundo o artigo 41.3 da Lei de Contrato do Sector Público, e a partir de aí valorar nun recoñecemento que teria que ver nun posterior momento, pois se hai que pagar ou non o beneficio industrial e o IVA. Hai que ter en conta que aquí, ademais, pois veñen tamén facturas da empresa Ascan cando é un contrato vencido e sen calquera amparo legal neste momento. Por lo tanto, entendemos que aí en ningún caso podría cobrarse o beneficio industrial e o IVA. Entón, nos, un pouco vendo isto, e tamén aquel antecedente que houbera no 2015 de máis de 600.000 euros en facturas que tampouco tiñan consignación orzamentaria con Fevisa e Oviga para pistas, pois o que entendemos é que o que procedería é, como naquel momento, facer ese expediente de revisión de oficio e, nun momento posterior, o recoñecemento extrajudicial de crédito. Polo tanto, nós o que imos a pedir é a retirada do asunto, o amparo do artigo 92.1 do ROF, para que se incoe ese expediente e despois se traia ao pleno o recoñecemento xa valorando se hai que pagar ou non o beneficio industrial e o IVA e facendo as cousas pois, conforme marca a legislación e o reglamento. Ben, feito xa o resumen por parte da intervención, é certo que a intervención dixo que dixo de o que acaba de intervir agora, no sentido de un resumen que fixo moi conciso, ademais, é certo que di que hai que unha mala praxis, que non se pode facer ese tipo de situacións como é o tema das cartas que está vencido, e que unha serie tamén de que non existen expedientes, nin existe tampouco pois partida orzamentaria propia para facer fronte a este tipo de gastos. É certo que a xente presenta facturas e quere cobrar, pero este tipo de prácticas eu penso que deben mudar, deben cambiar a unhas prácticas máis transparentes e moito máis acorde á legalidade vixente. Por tanto, non nos parece pois unha boa práctica e así o manifestamos. Ben, nos vamos a acorrar, como non pode ser de outra maneira, porque encima dun presuposto que ao final de ano foi de 10 millóns e pico de euros que haxa que recoñecer 90.000 e pico de euros en facturas que entraron fora de plazo, por así decirlo, que dá a impresión de que vostedes non queren que se lles pague a esta xente, que se lle den este dinheiro, e o importante é poderas pagar. Outra cousa sería pois, que hicieron unha operación de crédito para pagarlos ou outras circunstancias. Entón, pasamos a votar nos votamos a favor, lógicamente. Votos a favor. Hai que votar primeiro a retirada. É verdade que pediu a retirada vostede. Votos a favor da retirada. Votos en contra. Votos a favor da aprobación. Votos en contra. Ben, terceiro punto. Aprobación ordenada, ordenanza fiscal, taxa, postos, barracas e outras cousas. Gestión a 1164/2024. Determinou sobre a cuestión informativa a proposta de acordo. O acordo seguinte, primeiro, a aprobación única da ordenanza fiscal
toda a comunicación económica da provincia, así como el obrero de anuncios do Concello durante 30 días hábiles, dentro dos cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. Comunicado o pliego de exposición pública adoptará o acordo definitivo que proceda resolvendo as reclamacións que se presentaron e aprobando a redacción definitiva da ordenanza. No caso de que non se presentaran reclamacións, entenderás definitivamente adoptado o acordo ata entón provisional, sen necesidade de acordo plenario. O acordo definitivo que se define no estado anterior, incluindo o provisional elevado e automáticamente a categoría e o texto íntegro da ordenanza para que se publicase Vamos, ¿no? Ben, esta era unha ordenanza que levamos solicitando pois bastante tempo, non? Sobre todo porque despois das feiras pois moitas veces non quedaban as cousas como debían quedar e a imaxe pois, que se transmitía non era a correcta. Igualmente témonos interesado polo que se recaudaba nas festas e eventos e ata o ano pasado pois tampouco víamos reflectido, incluso, bueno, na Feira do Viño do 23 os bares non se debeu cobrar, ou polo menos non figuraba na relación que nos chegou a nós, cousa que tampouco entendemos, porque as barracas sí é outro tipo de establecementos non. Nos insistimos en que sempre hai que ser desde as administracións pois equitativos con todo o mundo. E en canto ao que se nos trae hoxe aquí, a ordenanza en sí, pois hai algunhas incógnitas que non se nos resolveron na comisión informativa. Unha era a explicación dos coeficientes que se aplican nas fórmulas do informe técnico, que son a base de onde sai o cálculo da ordenanza fiscal, e tampouco entendemos moi ben porque se pasa dunha ordenanza que valoraba todo por metros cadrados a outra onde se mestura por un lado metros cadrados e polo outro postos, non? Dependendo da natureza do que se pon. E despois tamén non nos parece equitativo que un posto de polvo pague o mesmo co plantón, que un posto de plantón paga o mesmo que un posto de polvo. Entendemos que aí pode haber un agravio comparativo, porque os ingresos e a natureza dos postos tampouco son análogos. E despois vemos que non contempla cobrar os postos de polvo fora de feiras ou eventos, o que tamén nos chama a atención, porque é igualmente unha ocupación da vía pública, polo que podría ser unha lagoa que ten a ordenanza. E despois tampouco vemos que haxa un apartado específico para os camións que comercian con viño ou castaña, que entendemos que se se cobra outro tipo de camións que sí que están un pouco recollidos, pois a mellor habría que facer algo máis específico para algo que ven sendo habitual todos os anos que se estableza na nosa vila, non? Entón, seguramente o que corresponderá é seguir analizando un pouco o texto e formular alegacións nos 30 días que hai desde a aprobación inicial. Entón, bueno, eso vai explicar un pouco tamén o sentido do noso voto, non? Hai que facer dúas diferenciacións, o que é as definicións propias de actividades que está sujeta a esta ordenanza, actividades e o que cada actividade pois ten no posto e vai, bueno, pois temas de sustitucións, temas de se son mercantiles, textiles, etc. E a segunda parte, o tema impositivo, non? Na primeira parte, as definicións, eu entendo que eu xa o manifestei así, nós xa o manifestamos na comisión, e hai algunhas cuestións como o tema de sustitucións por o caso de enfermedades e tal, pois que hai que presentar alegacións cando sexa e cando estea a exposición. Eso por un lado. E en canto ao tema impositivo, un exemplo, é dicir, fala de pago por postos de pulpo, de polvo. Ben, e fai tamén referencia aos postos de polvo na vila. É dicir, un posto de polvo na feira pode ser un recipiente que onde está cocendo pulpo, e sabemos da pillería que pode ter o personal a hora de establecer recipientes pouco máis grandes ou máis cortos. Quer dicir, o máis xusto quizá sería establecer un sistema impositivo por metro cuadrado. E despois, bueno, sí, eu vin que, por exemplo, tratas aquí un tema das cepas. Un posto de venta de cepas ocupa metros. E, é dicir, un posto de polvo tamén ocupa metros. Non hai un pouco tamén, cando sexa exposición pública, pois algún tipo de alegación que pois faremos. E por outro, seguimos insistindo que sería
que os propios interesados que son afectados por esta ordenanza pois foran recibidos e escoitados nas súas propostas que podan ter que facer, claro. É lógico en cada actividade en cada Bien. Nos, como lle demos moitas voltas desde fai moitos meses e temos informes, bueno, sobre todo da Policía Local, que teñen experiencia do que se viña recaudando antes e dado tamén a quen está relacionado co mundo das barracas para as festas. Non é o mellor recauda máis unha atracción que ten poucos metros, pero que recauda incluso máis que os coches eléctricos. Entón, nós basámonos nesas cuestións e, pues, nos vamos llegar para diante a esta ordenanza do Estado que vimos, insisto, traballando nela desde fai medio ano. Entonces, votos a favor da ordenanza, votos en contra, abstencións. Bien. 4. Proxecto orzamentario 2025, gestión a 1604/2024. Dependemos pola Comisión Informativa a proposta da Alcaldía 2027. Primeiro, proceder a aprobación do orzamento do exercicio 2025. Segundo, a aprobación da masa salarial laboral por importe de 683.587,89 euros. Terceiro, exposición pública do expediente por un plazo de 15 días, previamente no Boletín Oficial da Provincia. Cuarto, aprobación definitiva polo Pleno no suposto de que se presentara en reclamación, no outro caso, o acordo da aprobación inicial, considerarse definitivos en la actividad da Corte Posterior. Publicación do Orzamento Xeral para o 2021 do Boletín Oficial da Provincia de segundo por capítulos, o orzamento entrará en vigor con efectos do 1 de xaneiro unha vez publicado. Bien. Ben, a valoración global que facemos do orzamento, en primeiro lugar, é encardinala como facemos habitualmente pois no ciclo económico no que estamos. Neste momento estamos nun ciclo económico expansivo da economía do Reino de España, cun PIB que medra por cima da media europea, inda que hai problemas en canto ao agrandamento da desigualdade e a unha dependencia excesiva do turismo do sector servicios. Pero para que nos interesa aquí, pois iso vai a traducir en que hai pois unha cantidade de transferencias máis grandes aos concellos que as que pudo haber noutros momentos de ciclo económico recesivo. Entón, bueno, neste caso, pois o que temos é un 52,18% do total, casi 5 millóns de euros, que veñen desas transferencias correntes do Estado e da Xunta, fundamentalmente, en menor medida da Diputación. En todo caso, bueno, hai unha posible sobreestimación da participación nos ingresos do Estado, que, como se di na memoria, pois aínda non é firme, pero, bueno, compatibilizando, digamos, a alza, pois tamén permite orzamentar un gasto máis elevado, pero como se nos di nos informes de intervención, pois habrá que ir acompañando con prudencia para hasta que non sexa firme, pois non se pode, digamos, gastar na mesma medida se non se quer entrar en desfase. Despois, o que vemos é que non hai ningún tipo de axuste nos capítulos 1 e 2, un pouco preparando un escenario que tal vez xa non sexa tan amable pois no 26 e no 27, non? O capítulo de persoal pois sobrepasa os 3 millóns de euros, é máis do 36% do total, e isto tendo en conta que se privatizaron bastantes servicios, entón, por un lado, mingou o personal total, pois podemos pensar, por exemplo, no servicio de axuda no fogar, cuxo contrato pois é 1.200.000 euros, non? E os gastos correntes, que é o capítulo 2, pois xa son o 47% do orzamento e 4.400.000 euros, non? Entón, pensamos que non é sostible no tempo pois un capítulo 2 tan elevado, porque no capítulo 1 é moito máis difícil reducir, ao contrario, a masa salarial normalmente vai medrando ano a ano pola suba que se contempla, e neste caso tamén porque houve unha estabilización de emprego, unha relación de postos de traballo, entón incrementouse bastante e iso é inevitable. Tamén vemos que hai outra serie de cuestións que nos chaman a atención e que son para nós tamén determinantes, como pode ser que en canto se incrementa o gasto do Concello, o volume reparado de facturas que vemos en 2023 ascendeu a 2 millóns de euros. Entón, a pesar de que se están subindo, digamos, algúns impostos, como pode ser o lixo no rural ou agora o IBI
con valoracións catastrais colectivas que se fan pois desde o Concello, que, bueno, a xente está pagando solares por prados no rural, non? Entón, consideramos que non hai un esforzo, digamos, equiparable por parte do Concello para ter que evitar, ao mellor, estas subas impositivas cun axuste, sobre todo no capítulo 2, que é onde vemos que máis se podería facer. Vemos tamén algún gasto que nos parece que está infradotado e que vai necesitar modificacións, como pode ser o capítulo de Sogama, que se dixemos na comisión informativa, porque se orzamentan 276.000 e que eu lembre ningún ano baixou dos 300.000. O canon de autores, o sea, as GAE, tamén creo que son 7.000 e anduvo sempre por riba dos 9. E así hai algunhas partidas máis. Supoño que eso tamén é unha maneira de poder incrementar o gasto global por outro lado, pero parecenos que ao mellor tampouco é a imaxe máis real. Despois no capítulo 6 de investimentos, que totaliza pois un 8,67% do orzamento, parecenos que, bueno, do proxectado, que tampouco é que se execute sempre no histórico, pois ao final os fondos reais son eses 424.000, porque despois hai outra parte que vai ir supeditada uns 300.000, perdón, os 300.000 son os que se van dedicar para infraestructuras que consideramos que son insuficientes, porque núcleos rurais e estradas, pois, con esa cantidade, pois, pódese facer algo, pero creemos que se faría falta un esforzo inversor maior, tendo en conta a falta de saneamento no rural e o estado de moitos núcleos. E hai outra parte que é a que vai asociada ao convenio que hai ca Confederación, que sí que vai ir a unha operación de crédito, que como xa dixemos na comisión, pois non entendemos moi ben porque se fai esa opción cando é algo que xa está asinado plurianual e se podía prever. Poderíamos entender unha operación de crédito para algo imprevisible, que houvese que facer unha achega, pero neste caso un orzamento, digamos, feito de principio de ano, que xa se sabe que hai ese gasto, pois non entendemos moi ben eso. Despois no capítulo de subvencións, pois no terceiro sector seguimos botando en falta maiores apoios, pois sigue sen haber unha partida para o recuncho solidario, e a partida que hai a Cáritas, se ben é certo que se incrementou, pois creo que tampouco chega para facer fronte ás necesidades acuciantes. E máis, quero tamén determe na partida de emerxencia social, porque orzamentas este ano 45.000, pero que o ano pasado orzamentáronse 41.000 e ximos a liquidación que está dentro do orzamento, vemos que deses 41.000 retiráronse 20.000 para unha modificación de crédito e remataron gastándose só 5.704,86 euros. É dicir, só se executou un 13% da partida, o que nos parece incoherente con todo o que coñecemos de que nos falan as asociacións do terceiro sector de que están desbordadas pois pola xente toda que está chegando e polas necesidades que hai pois desde alimentos, bombonas e outro tipo de necesidades que hai. Entón, pois parecenos que se debería executar esa partida, xa o temos dito outros anos, pero que este ano foi especialmente sangrante a baixísima execución que houve nesa partida, cando é un ano especialmente complicado, e así o temos testado pois en múltiples ocasións na propia sociedade. Despois tamén hai algo que nos chama a atención, que é o que se acaba dedicando en propaganda, non? Se sumamos o que costa o gabinete de comunicación, que está orzamentado tamén por debaixo do que se gastou no 23, que se gastou bastante máis do que está orzamentado este ano, e lle sumamos o que se gasta en redes sociais, o que se gasta nas diferentes partidas que hai polo orzamento en publicidade e propaganda, pois a nós danos un total que supera os 78.000 euros. Entón parecenos que ao mellor si que hai cousas que están dentro deses 78.000 euros, como facer notas de prensa, que as podría facer perfectamente o goberno, e máis tendo en conta que hai dúas dedicacións que totalizan 108.000 euros. Entón, bueno, nós non estamos en contra das dedicacións, pero sí que entendemos que hai certas cuestións que sí que se podrían asumir e non faría falta recorrer a contratos externos. Xa dicimos, parecenos excesivo o que se dedica á publicidade e á propaganda. Despois, facendo tamén unha valoración global do que ten pasado noutros orzamentos, pois vemos que os ingresos andan sempre polos 8 millóns, acaso o ano pasado, que polo tema do lixo por aí pois se incrementou sustancialmente, pero o gasto está se afianzando en 9 desde o 2023. Isto pode ser pois un primeiro sinal de que hai que, como dixen antes, tomar determinados axustes se non queremos volver a unha senda pois de negativa como a que tiñamos cando entramos aquí hai 10 anos no 2015, que era unha elevada débeda e unhos resultados orzamentarios negativos.
Entón, por sintetizar, vemos que hai bastante continuismo, que empeza a verse algunha nube negra que habría que solucionar e solventar, porque senón o que nos pode pasar é, como nos di tamén nos informes de intervención, que se poda ter que ir a un plan de axuste, bueno, ahora é un plan económico financiero, como se chama técnicamente, e creemos que estamos nun ciclo con unha conxuntura favorable, pero que eso non se ve refletido en facer converxer en servicios e infraestructuras, sobre todo o medio rural, que entendemos que é o que leva máis tempo, eu falaría de décadas, cun infrafinanciamento, sobre todo se temos en conta que non hai traídas, que non hai saneamento e que o estado de do firme de moitos núcleos pois está totalmente machacado porque leva sin tocárselle desde que se fixo a mellor hai 30 ou máis anos. Entón, nese sentido, pois, parecenos uns orzamentos bastante mellorables. Bueno, dicense que os orzamentos, que é a expresión política dos gobernos a hora de incidir naqueles sectores que teñen que facelo para facelos máis eficientes, máis eficaces e máis productivos. Eu, sin entrar xa se fixo pois, pormenorizadamente por partidas, sino para non convertir isto en unha repetición exhaustiva por cada capítulo, por cada partida e por cada complemento, decir que vexo que son os presupostos que temos un pouco máis agresivos e ter en conta que estamos nun período económico un crecimiento estatal importante e aproveitar para inversións reales que máis adiante non vamos a poder facer. E hai inversións reales que hai que facer e hai que aproveitar, pois temos o polígono que está como está, temos carreteras que están como están, e, por lo tanto, se neste momento non acometemos con valentía certas cuestións, máis adiante que van vir recortes, vamos a ter que dedicarnos pois, a máis de emerxencia social, etc. E despois si quixera pararme solo preguntar un pouco nos criterios a hora de establecer as subvencións nominativas, porque entendo que, bueno, se reparten, pero que debe haber uns criterios máis ou menos obxectivos a hora de repartilas, para que nada se sinta agraviado, por que non o reciben dunha maneira e outros. Por tanto, repito, a nosa posición vai a ser, pois, non son os nosos presupostos, por tanto, non vamos a aprobalos porque non nos parecen pois, uns presupostos que podían ter outro tipo de connotación ou outro tipo de... Ben, a cuestión está clara. Nos indudablemente os vamos a aprobar. Son os nosos presupostos, indudablemente non lles gustan e están na súa razón, pero desde o meu punto de vista probablemente sexan os mellores presupostos da historia de Chantada e non van a quedar aí, non van a quedar nos 9.400.000. Hai 2 ou 3 días se me dicía que o remanente de tesorería do ano 24 vai a arroxar en torno a 560.000 euros. Iso vai se incorporar máis kilómetros de pistas, poden ser saneamentos ou incluso que nos andamos gestionando certas cousas, sobre todo ca Xunta de Galicia, para as aportacións que ten que poñer o Concello, dice 30%, ou 40%, ou 20%, ou que sexa para poder quitar adiante máis cousas, ou incluso para utilizarlos para amortizar a débeda toda. Neste momento a débeda do Concello de Chantada é un 3%, que é ridículo falar de eso. Un Concello como o de Chantada, concellos como este están con unha deuda que sepan vostedes que podría ser hasta o 75% do que estamos aprobando hoxe en presuposto, non? Entonces, si temos esa débeda, podemos amortizar tamén con ese remanente, pero, insisto, si somos capaces de gestionar proxectos que temos en mente, que vostedes saben perfectamente cales son, para levarlos adiante para o noso Concello, para prestar precisamente eses millores servicios á nosa cidadanía, pois vamos a utilizar para nós. E outras cousas que, por exemplo, neste momento podríamos estar utilizando, metendo no presuposto, os 3 aforros enerxéticos que llevamos a meter a centro de atención temperada, a biblioteca e a piscina climatizada a través da geotérmica que están aprobados. O único que nos falta é que nos comuniquen que, podemos dispoñer dese diñeiro e adxudicar as obras, que serían, entre o que aporta o Concello máis a Xunta, en torno a 250.000 euros, que podrían estar contemplados porque todas aquelas obras, aquelas subvencións que recibe o Concello, e se o Concello que nas adxudica, poden entrar ou deberían entrar no presupuesto, pero nós preferimos incorporalas ao longo do ano. Entón, que non nos extrañe
que, bueno, se o ano pasado terminamos o cerca de 11 millóns de presuposto, pois que este ano estemos por aí, por esa senda tamén. Que a ustedes non lles guste, non? Había, por exemplo, a xente parada que dicía que en emerxencia tiñamos 40 e pico mil euros e só utilizamos, non sei se 5, 6 ou 7, bueno. Más. Bueno, pero en todo caso, o que estamos facendo co tema de emerxencia, estamos yo enviando á Xunta para que o Concello non teña que aportar esas cuestións. Cando a Xunta non nos aporta, bueno, pois facemos frente nós. E máis, a Xunta ahora está dando o cheque, a tarjeta para comprar alimentos, que antes estábamos dándonos un tipo de emerxencia tamén. Pero, bueno, que nós non temos queixa ninguna de ninguna persona que non se lle comprar unha plancha para planchar ou unha cociña ou unha estufa. Non temos... Exacto, se saben de alguén, que venen con él, tráiganlo e digan, bueno, esta señora, pero este señor non lle destes o de emerxencia social, iso é o que hai que facer. Tampouco se utilizou todo o diñeiro que reservamos para a natalidade, porque, bueno, pues, hai xente que non a pode pedir porque non cumple cas bases que se quitaron no seu momento. Pero, bueno, nós seguimos reservando unha cantidad que un pouco menor que a do ano pasado, creo recordar, pero que nos debería chegar, porque vai con diñeiro suficiente para que en vez de 20 e pico nenos sean os 35, me parece. E queda reservada tamén a segundo pago, que son de 400 euros na segunda anualidade. Bueno, que queren que lles diga? Son os nosos presupostos, eu insisto, e vamos a quitar para adiante e vamos a funcionar ao largo do ano non só con IPS, senón con outras cousas que estamos a traballar. Entramos estes días cantidad de axudas de a Xunta que estamos pedindoas continuamente e que vamos a participar na maioría deles, sea por polígono, sea por outras cousas. Con respecto ao polígono, xa está pasado o trámite medioambiental. Me parece que para a semana nos chega o proxecto de desarrollo do polígono para aprobarlo inicialmente, e que nos falta unha cousa tamén, que mentre non teñamos ese documento non podemos pedirlle o sectorial a Fomento, que é o único que temos que pedir pola carretera 540. E outras cousas que les podría dicir, pero non teño ganas de aburriros tampouco. Pasamos entón a votar os presupostos do Botello de Chantarro do ano 2025. Votos a favor? Votos en contra? Pasamos ao punto 5, resolución do recurso de reposición interposto polo Grupo Municipal por Chantarro e Interior Galego Vivo contra o acordo plenario do 10 de outubro do 24 sobre da delegación da Deputación Provincial de Lugo na xestión da recaudación da taxa pola recollida de lixo no medio rural, xestión da 1444/2024. En nosa comisión informativa, o seguinte é a proposta da alcaldía, primeiro, estimar o recurso contra o acordo plenario do 10 de outubro, traendo o procedimento ao momento da adopción do acordo, quedando este último todo claro. Ben, pola nosa parte, o recurso que formulamos, pois, lóxicamente, abranguía moitos máis aspectos, como a non necesidade da retroactividade, porque, bueno, ao final foi unha decisión política de cobrar os outros anos, máxime cando nunca se cobrara o imposto, non? Entón, parecemos que non se fixo ben as cousas, igualmente que non nos pareceu ben que se fixera sin notificar nun primer momento, despois notificouse, entón, algunha xente deuse alta no padrón, a outra non, bueno. A nós o que nos parece é que, vendo ahora tamén un pouco a resolución deste recurso, pois non se fixeron ben as cousas no expediente, e agora a consecuencia que, bueno, se vai retrotraer, pero sen maiores consecuencias, porque ao final a delegación, pois, preténdese facer do mesmo xeito, non? Entón, o feito de que se estime o recurso en canto a que non se fixo ben o trámite administrativo da delegación na Deputación, non nos satisface no sentido de que, lóxicamente, nós o que pretendíamos era que non se lle cobrase a veciñanza pois as anualidades 2022 a 2023, que entendíamos pois que non era axustado, e seguimos entendendo, e igualmente creemos que hai certos predios polos que se cobrou
que non se podería tendo en conta a xurisprudencia, porque se non hai un colector a menos de 300 metros, pois non corresponde cobrar un servizo por parte dos concellos. Eso está acreditado suficientemente pola legislación dos tribunais superiores de xustiza. Entón, bueno, nós seguimos dicindo que o fondo do asunto, pois que non estamos de acordo con el, non? Entón, insistimos tamén en que teríamos que facer unha reflexión global, porque non hai bonificacións do ICIO no rural, non hai bonificacións para o IBI no rural, non hai os mesmos servizos no rural que pode haber na vila, porque non hai saneamento, non hai traídas, as infraestructuras non están do mesmo xeito, pero a nivel impositivo, pois sí que se está pagando cada vez, digamos, dunha maneira análoga, non? Estás pagando o lixo dunha maneira análoga, estás pagando o IBI dunha maneira análoga, agora tamén pois, cos novos procesos de valoración colectiva que lle están chegando á xente. Entón, nós entendemos pois, que, claro, que beneficio pode haber hoxe en resistir no rural? Se ao final fiscalmente pagas o mismo, pero non tes os servizos, pois un pouco contradictorio, non? Creo que nese sentido pois temos que pensar que hai que facer un esforzo maior para, de alguna maneira, bonificar o rural, porque senón, claro, agora o casco antigo solucionámoslo de que, efectivamente, non está en ruínas, como pode estar nalgún sitio que sí que teñen cascos antigos pois que están nun estado lamentable. Pero o que está en ruínas son moitas casas no medio rural, non? Entón, bueno, a reflexión que facemos é que, inda que se aprobou ou se estimou, neste caso, o recurso por digamos, unha deficiencia no trámite administrativo, que é que non había un informe de secretaría, e que non fora publicado no DOGA e no BOP, entendemos que o fondo do asunto que sigue igual e nós seguimos pois, reclamando o que pedíamos no resto do recurso, que é que non se cobre retroactivamente o 22 e o 23, que ten que haber colectores a menos de 300 metros de todos os predios onde se pasa o recibo, e como reflexión global que hai que pois, facer incentivos fiscais para que a xente continue e aposte por o medio rural, porque senón hai un agravio comparativo claro. Bien. Sí, bueno, canto a resolución do recurso, clara a estimación ao respecto de a xestión que había que facer mudando pois, o convenio coa Diputación, esa parte pois, está despexada, e con respecto pois, ao outro tema, non, que era o cobro de 4 anos para atrás, no noso momento xa manifestamos tamén de estar en contra, pois, que nos parecía que era unha cuestión que non se tiña que haber feito, cobrar con carácter retroactivo, senón facelo de outra maneira, cobrar ano a ano e non aproveitar que non hai anos electorales á vista para facer. Iso está claro, foi feito con a proposta, pois, bueno, sabendo tendo a ter un coste político e por eso. Por tanto, nada que decir, é dicir, corríxese un tema técnico e das partes que se corrixe e o resto, pois xa manifestamos a opinión que tínhamos que manifestar. Ben, non nos doen prendas en felicitado por haber ganado, digamos, este recurso, por así decirlo, que, bueno, pues, menos que la remedio que darle para adiante e entendemos que dicía vostede ahora, que se debería ir cobrando desde que se aprobou, parece que foi no 2013, no 2014, no cual día todos os anos que fora axeitada, pero por lo que fora, veose retrasando e agora pues, fixemos fincapé nesto, porque, oye, isto do lixo por vai nos acuciar, non é simplemente por culpa dos concellos, por outras xente que ao mellor nos estableceu un sistema de recollida e de eliminación, por así decirlo, dos residuos que ao mellor non é o máis idóneo, non sei decir, iso parecer, sí, según a Xunta de Galicia, bueno, pues, nós temos o mellor, somos un exemplo para o resto de Europa, non sei se é así ou non sabría dicir, pero isto ten un custo e ao custo todos os servicios deben, digamos, ter unha recadación que se axuste ao custo que ten o mesmo. Por unanimidade, non? Sí. 6. Delegación na Diputación Provincial de Lugo da xestión e recadación da taxa pola recollida de lixo no rural. Gestión a 1444/2024. En noso proponse, primeiro, aprobar a delegación de competencias na Diputación de Lugo da xestión e recadación de empleo voluntario executivo da taxa pola recolección, distribución, recollida de residuos sólidos urbanos
nos aquí remitímonos tamén ao que xa expresamos no recurso e ao que acabo un pouco de sintetizar no anterior punto, que é que o fondo do asunto pois seguimos estando, digamos, esa retroactividade e a calidade do servizo, o propio contrato que non existe coa empresa neste momento, como xa falamos no recoñecemento extrajudicial, pois son, digamos, un sume e sigue que nos parece que non... A parte hai unha cousa que non nos queda clara, que é que se isto vaise aplicar, digamos, para tamén os cobros das sonoridades anteriores, entendemos que non, que teria que ser da hora en diante que cando se toma o acordo, pero tampouco nos quedou demasiado claro no expediente. Entón, bueno, nós imos votar en contra para analizar pois que facemos con isto, non? No seu momento presentamos un recurso, pois seguramente haxa que facer outro e así andamos, diario, con recursos e con historias, pois bueno, é o que nos queda para defender o que entendemos que é xusto. Con respecto ao convenio, vamos a ver, certo que se mudou o cobro hai un convenio do 15, onde hai un punto onde muda o cobro un porcento que o retira e só se cobra un porcentaje sobre os recibos con apremio e interés. Eso é certo, non había feito unha lectura do primeiro e non lo sei. Pero seguimos reafirmando no mismo, recoñecendo que neste momento só hai 2 concellos na provincia de Lugo que non están conveniados e teñen recaudación propia, que é o Concello de Monforte e o Concello de Lugo. Pero penso, que sigo pensando, que non estaría de máis, dado a capacidade de personal que temos no Concello, aproveitar recursos propios e non perder cada euro que podemos para facelo con recursos propios. Por iso, a nosa posición ao respecto no sentido do que estamos falando no convenio. Quero dicir, que, ao mellor, un tipo que somos extraterrestre, estou dicindo unha barbaridade, perdón a expresión. Quero dicir que me gusta que se utilicen os recursos propios, non? Porque non me gusta perder diñeiro que se pode, que temos traballadores que poden fazer ese tipo de abaixo demostrarnos, sacando recibos sobre o lixazo, que tampouco está claro que se pode facer con recursos propios e por iso a nosa teima en que se utilice todos os recursos do Concello para facer. Pero, en todo caso, dice vostede que a Diputación que me parece que é co 25% daqueles que hai que cobrar en vía de premio. Para facer eso un concello tería un gasto extraordinario, con un equipo de económico e de xurista importantísimo para cobrar pouco e mal. Entón, se hai un concello de concellos que é a Diputación, que, bueno, pues, vostedes supoño que estarán a favor dela, eu mellor non tanto, non? Pero si temos un servicio que presta para todos os concellos, acaba de dicir vostede, só Monforte e Lugo non están porque teñen equipos propios da área económica que lles permiten fazer estas cousas, pero os outros ou estamos nos na inoquia ou senón están todos os demais tamén. Entón, nos vamos a facer, agora vamos a probar isto para facelo no medio rural. Este ano cobrarase o 24 neste primeiro semestre e o segundo semestre pasará a ser xa o que está sin establecer, que tenemos que maduralo e pensalo ben, non? A ver que vamos a cobrar cada semestre no medio rural. E vamos a meter tamén noutro acordo plenario para deixar de cobrar o recibo no recibo da auga e facer o cobro do Concello do núcleo urbano de Chantada tamén mediante a Diputación como se fai co recibo do medio rural. Pero, bueno, subiranos máis adiante. Ben, pasamos a votar o punto número 6, votos a favor. Votos en contra. 7. Ordenanza reguladora da instalación de postos, barracas, atraccións e outros no Concello de Chantada. Gestión a 639/2024. Un debate que ven xa reincidente con respecto ao punto que si teñen algo que decir ao respecto. Non sei para, primeiro, aprobar inicialmente a ordenanza municipal reguladora da venda de ambulante con non sedentaria, instalación de atraccións festivas e outras ocupacións no Concello de Chantada, nos termos que figuran no expediente, de acordo coa relación que consta nesta proposta de comisións con a mesma. Segundo, someter dita ordenanza municipal a información pública audiencia dos interesados con publicación do boletín oficial da provincia da Audiencia do Concello polo plazo de 30 días para que poidan presentar as reclamacións sobre os cuestións que serán resoltas pola corporación, simultaneamente publicar o texto da ordenanza municipal no portal
web do Concello, dirección www.concellochantado.org, co obxecto de dar audiencia aos cidadáns, afectados e solicitar cantas achegas adicionais poidan facerse por outras persoas ou entidades. Terceiro, de non se presentar informacións ou sugestións no mencionado plazo consideradas irreprobables definitivamente se non estiver de acordo expreso polo pleno e o acordo de aprobación definitiva tácita da ordenanza. O texto íntegro da mesma publicarase para o seu reconhecimento en febrero do Concello do Concello de Características. Si mesmo estará dispor dos interesados na sede electrónica do Concello, www.concellochantado.org, ademais de retirarse a Administración do Estado do Departamento correspondiente a Comunidade Autónoma no plazo de 15 días a certificación que acredita a redacción definitiva da ordenanza da aprobación inicial, así como a copia íntegra autenticada. Facultar aos señores Pablo Luciano para suscribir e asignar todo o resto de documentos relacionados con este asunto. Ben, pola nosa banda, queríamos iniciar recoñecendo que hai un traballo técnico notable por parte dos funcionarios que desenvolveron a ordenanza, que é de recoñecer, non? En cuestión, pois, ao final hai que regular bastantes cousas, bastante complexas, inda que ao mellor se podía lixeirar algo en algunha parte, porque hai certas redundancias, porque ao final hai como na mesma ordenanza dúas cuestións en paralelo, pero bueno, iso é menor. O que sí que, así como xa entrando no asunto desde o punto de vista político, pois creemos que podería, se cadra en algunhas cuestións, burocratizar en exceso e afectar o volume de postos, que non sei se iso pode restar vida ou non ás feiras, non? Que tampouco está no seu maior apoxeo, quizáis, na actualidade. Despois, a ubicación de postos en Xoán 23, a nos aí, inda que sí que mellora a proposta, o mellor o que hai hoxe, porque evita, sobre todo, en algunhas partes que estean nos dous lados da calzada, mas botamos en falta que a feira teña presenza tamén onde históricamente estivo, non? Que é a Praza do Comercio e a zona antiga onde sempre houve tradición de que estivesen establecidos postos da feira. E parecenos que sería unha ubicación que se debería ter contemplado nesta ordenanza e que non se fai así. Despois, outras cuestións que ao mellor deberían ser obxecto de alegación, cando se fala de excluir as inmediacións da Praza de Abastos, restrínxese, non sabemos ben por qué, só as parroquias da Ribeira Sacra a venda de produtos da horta, que en teoría habría que facelo para todo o Concello. A parte, isto ten un problema, porque a Ribeira Sacra xuridicamente, se nos imos ao xeo destino ou a calquera recoñecemento, é todo o Concello. O único que estaría limitado a algunhas parroquias ribeirás sería a denominación de orixe, non? Entón, sería unha cuestión que habría que, ao mellor, que matizar. Despois tampouco entendemos moi ben a exclusión das máquinas de vending, porque non temos na cabeza que outras ordenanzas regulan con detalle isto. Podemos aproveitar xa tamén para incluílas, non? Porque, ao final, se hai unha máquina de vending instalada en superficie pública, debería igualmente estar gravada, non? Tamén vemos ao mellor un pouco excesivo, porque son períodos de 4 anos, ou de que 6 feiras alternas leven á perda de... Sobre todo porque a veces os autónomos non teñen tanta facilidade como outros colectivos, ao mellor, para xustificar determinadas situacións. Pero, supoño que isto terá algunha razón, ou poñer o número 6, non creo que fora... En todo caso, parece ao mellor que é un pouco restrictivo de máis, non? Entón, son cuestións, digamos, menores, quitando da ubicación, que non sei que consideramos que é importante que no casco antigo que teña presenza, entre outras cousas porque hai unha tendencia moderna a converter os cascos antigos e as zonas vellas nunha especie de decorado únicamente para visitantes, e eu creo que os cascos antigos deben ter vida propia, e a vida propia tamén que mellor maneira de que as feiras teñan ali presenza. Entón, analizaremos o texto con maior detalle, tanto os meus compañeros como eu, e faremos as alegacións oportunas. Sin ánimo de repetir o que dixen antes, se me acordou unha cousa no tinteiro, unha das cuestións que falaba das inspeccións, destas cousas hidráulicas que dice que falaba a ordenanza de unha inspección visual. Cando falamos de sistemas hidráulicos, supoño que ten que haber algún tipo de contrastación, se é un término exacto, en canto á instalación técnica, porque a inspección visual é un maldito que perda pico dentro todo. Pero si é certo que pode ter problemas serios, como xa ocorreu en algunhas barracas por aí, de que pasan por desgracia. Quer dizer que, nese sentido, debería ter un poquinho máis de
digo o mellor foi unha relación así un pouco a bola pluma que me pareceu, pero vamos, era o que quería acotar nada. E aquí no noso concello, claro, de dicir o meu compañeiro que é un intercalde de Penela, que fai unha empresa todos os anos, e o premio que se lles exixe é a ITV, non? Sí, no, toda a normativa, todos os papeles que teñen que ter. Ou cumple son No, bueno, me chamou a atención. É moi peligroso non vigilar eso. Sí. Sí, a ver, aquí faise ben. Bueno, aquí sempre tivemos, somos moi cuidadosos nese sentido. A seguridade que sobre todo son cativos e cativas, vamos. Pero sí que se faz. Bien, pasamos a votar a ordenanza reguladora. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 8. Convenio entre a Confederación Hidrográfica do Miño Sil e o Concello de Chantada sobre o financiamento, execución e entrega das actuacións de prolongación dunha senda nas marxes do río Asma de Chantada. Gestión a 58/2025. Terminouse a aprobación polo Pleno. De acordo, primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Municipio de Chantada para a financiación, execución e entrega das actuacións de prolongación de unha senda nas marxes do río Asma, no termo municipal de Chantada, que constan no anexo a presente proposta. Segundo, aprobar o gasto plurianual por excepción de dos servicios de comunidade que proposta no artigo 175 do Real Decreto Legislativo 2/24 de 5 de marzo, polo que se aproba que se respondido a lei reguladora dos locais de conformidade coa seguinte distribución de anualidades: 2025, 3.570, 2026, 23.138, 2025, 66.052, total 92.800. Terceiro, facultado ao alcalde do Concello de Chantada para sinetrar o convenio de realización das actuacións que resulten necesarias para a súa formalización e execución. Cuarto, dar contra a Xunta de Goberno local ao pleno da corporación nos ingresos que proceden. Ben, os investimentos que fagan outras administracións públicas no noso termo municipal en principio son sempre unha boa nova, e a parte, pois, parece nesta legislatura pois, que a Confederación pois, que vai facer varias actuacións, non? Temos un convenio asinado para a mellora da rede de fornecemento de auga, agora pois, este convenio para a ampliación do paseo, parece que tamén se pode, pois, bueno, supoño que isto xa vai ligado tamén ao tema da ponte. Entón, nese sentido, pois hai que congratularse, vemos que a proposta que se fai de canto a ampliación do paseo, tanto desde a depuradora ata o cemiterio, como desde o Sangoñedo hasta a Lugo P1807, pois que é correcto, non? Agora faltaría só que a Deputación tamén ampliase a curva do Seixo e mellorase as estradas. Entón, dos 835.200 euros que se orzamentan aquí, que serían 1.850 metros de paseo, pois sairía a 452 euros o metro, e ao que ten que poñer o Concello pois son 92.800 euros, que nos parece que é unha parte moi pequena, polo tanto está ben algo positivo, porque redunda en que nos quedan recursos para outras cousas, que a veces hai que facer achegas superiores neste tipo de obras. O que pasa que, bueno, nós sin ter acceso ao anteproxecto, pois hai algunhas cuestións que técnicamente pois nos parecería que ao mellor sí que se poderían facer achegas, non? O propio documento da Confederación de inicio do expediente, que pide que o Pleno aprobe, tamén di que se hai alguna proposta de mellora do proxecto, pois que se faga chegar, non? Nós cremos sempre que hai que facer un bon uso dos fondos públicos e hai que pensar tamén non só na obra no momento de inaugurala, que neste caso será o 2027, senón tamén no mantemento que teñen despois as cousas, non? Entón, hai dúas cuestións, por así dicilo, que creemos que se poderían mellorar no proxecto, non? Un é o da madeira tratada que se propón para zonas de elevada pendente, que creemos que non é a mellor solución, dunha parte porque o mantemento e os tratamentos que hai que dar á madeira pois son bastante elevados e temos dúbidas de que no medio e longo prazo se vayan a executar correctamente tendo en conta o historial que temos neste concello pois con outro tipo de infraestructuras que usaron a madeira, non? E despois tamén o que lle chama o pavimento granular estabilizado, pois eso normalmente traducido en plata son zahorras, entón deixa elementos soltos
Claro, se fose para deportistas, pois ao mellor incluso agradecen máis con chan firme que machaca máis as articulacións, pero tendo en conta que estamos nun concello onde o uso mayoritario pois é, digamos, de outro perfil, pois parecenos que ao mellor unha solución de formigón impreso rugoso pois sería preferible, non? Porque rugoso para evitar caídas e para evitar tamén pois, eses elementos soltos. Entón, bueno, xa se verá tamén ao final a execución, xa digo, nós non tivemos acceso ao anteproxecto, vostede sí, pero esas dúas cuestións que se anuncian aquí no convenio, pois parecenos, así tamén falando un pouco con xente que traballa nestas cuestións, que serían a mellorar, non? E despois habría que pensar na solución técnica para evitar os cheiros da depuradora, claro, porque ter un paseo cos cheiros que a veces da depuradora, pois non é o máis. Pero, bueno, xa tamén hai solucións técnicas e sería, supoño que un momento, sería outro proceso, paralelo, pero que habría que solucionar para cando se inaugure a prolongación do paseo. Ben, como xa manifestamos na comisión pertinente, congratulámonos e agradecemoslle, sobre todo na persona do presidente da Confederación, que teña ese acorde dun concello onde foi profesor. Por tanto, é unha ocasión importante para este concello, non xa manifestamos na comisión, que acabamos a votar en contra. Non teño conhecimentos Que vai a técnicos. votar en contra. Perdón, sabe que foi un lapsus. Retiro o que acabo de decir, vamos a votar a favor. Bueno, se non, seguramente tiña problemas para ir ao Sabiñá. Pero non, si vamos Tiña problemas xa para salir de aquí. efectivamente. Non, vamos a votar a favor. Non quero entrar en valoracións técnicas cando se presenta o proxecto. A verdade é que os técnicos das administracións, concretamente da Confederación, pois son técnicos competentes e que coñecen pois ben o que teñen que facer, imagino que por ese vieiro non vai haber problema, pero bueno, descoñezo técnicamente para poder opinar que si fa unha valoración política que isto xunto ca construcción que despois tamén pois que ten que xa ir xa e que hai que dar impulso da construcción do ponte, no barrio da ponte, para a redundancia, pois é unha inversión moi potente para este concello e oxalá todas as administracións se acordarán diste concello como neste momento pois, se fixo por parte da Confederación. E hai que resaltalo políticamente e agradecer, non queda outra, e é de ben nacido sempre. Ben, teria que repetir o que acaba de decir vostede, prácticamente non, pero nós tampouco vimos o anteproxecto, o único que vimos foron as sendas donde vai a discurrir a ampliación dos paseos, tanto nun senso como no outro, pero neste caso nos fiámonos plenamente dos técnicos que ten neste caso a administración, que deben saber moito máis que ningún os outros cando están traballando directamente con cauces de ríos, con sensos, con paseos e outras cousas. Entonces, eu polo menos non estou en condicións de darlles consejos. Se hai algunha cousa, como foi así, se lles preguntaba, e bueno, por que a 5 metros ou por que zahorras naturales, deron unhas explicacións que a mí me convenceron, entón eu non teño nada que decir ao respecto. En todo caso, pasados os anos, pois o mellor, se non funcionan ben o tipo de zahorra natural que lle van dar, ou a madeira indudablemente moito máis a vista, séntalle mellor que outros materiais, non? Eu non son defensor do hormigón, da que hai que utilizalo para aqueles sitios onde camiños das ribeiras ou accesos a povos que duran muchísimo tempo, pero se non sería partidario de outras cousas, non? Pero, bueno, é para congratularse e eu deille as gracias por activa e por pasivas e deille dando ao presidente da Confederación que, bueno, outros que estuveron do color noso non fixeron o que está facendo este home por Chantada en xeral por a provincia de Lugo, non? Entón, pode ser de outra maneira, vamos a aprobar, pero cos dous brazos. Votos a favor? Unanimidade. 9. Moción do Grupo Municipal de Porchantada Interior a Vigo Vivo para o establecemento de tasas municipales polo aproveitamento especial do dominio público das instalacións eléctricas en os caixeiros bancarios. Realmente no 2025 e tal... Tenemos por a Comisión Informativa a moción que propón a adopción do seguinte acordo inicial con carácter inmediato un estudo detallado por parte dos técnicos municipais con informe económico da Inspección e Xurídico de Secretaría a incluir no rascunho da ordenanza que será presentada no 28 mes de maio para a súa discusión e se
xurídico nesta cuestión, así como ao Concello de Arteixo para aproveitar o seu savoir-faire tanto para a eliminación da ordenanza estricto sensu, tanto para a elaboración do baremo das cantidades a reclamar. Terceiro, elaborar e aprobar no pleno ordinario de setembro de 2025 unha ordenanza fiscal da taxa reguladora do aproveitamento especial do dominio público local por instalacións de transporte de enerxía eléctrica, gas, auga e hidrocarburos. 4. Elaborar e aprobar no pleno ordinario de setembro de 2025 unha ordenanza fiscal reguladora da taxa por instalación de caixillos automáticos nas fachas dos inmóveis con acceso directo dende a vía pública. 5. O pleno de Chantada acorda suscribir o convenio para garantir a suministración de luz e gas nos hogares vulnerables da Pegamos. Ben, pois, hoxe falamos do lixo, da recaudación rural, falamos de recaudar a feirantes e a barracas, e entendemos que aquí hai outros señores que tamén usan o espacio público, que son as eléctricas e son os bancos, os que non lle estamos recaudando a mellor o que habría que recaudar, non? Entón, nós somos un territorio que por a configuración xeográfica e a presenza de encoros e tamén de parques eólicos, pois temos unha profusión de liñas de alta tensión. Incluso está agora pois esa antena anaeróbica que parece que podría ser o punto inicial dun proxecto eólico tamén entre a Bacariza e o Alto de Ramos. Parouse en Caraballedo pois o Alboceta Wind, que tamén era outro proxecto que estaba aí en marcha. E, bueno, quer dicir, o espolio dos recursos continúa, estas empresas están quitando moitísimo beneficio do noso territorio e entendemos que non están redundando no mesmo sentido no noso concello. Entón, o que buscamos aquí é que, por un lado, hai un tema de xustiza, porque se lle estamos pedindo, digamos, ás familias que paguen máis impostos, con maior razón o teñen que pagar grandes empresas que o que fan é repartir dividendos entre os seus accionistas, e, por outro lado, creemos tamén que, como concello, pois, axudaríanos a mellorar os recursos, todo o que sea recaudar máis, pois, lóxicamente, é un beneficio. A parte, bueno, é unha proposta que xa levábamos no noso programa, que xa trouxemos tamén no 2017 ao pleno, daquelas botaras abaixo, porque dicíase que xudicialmente era un tema que ainda non estaba pechado. Agora, como explicamos na exposición de motivos, sí que o está, e ao final o Concello de Arteixo tivo que facer lixeiras modificacións na ordenanza, pero ao final, no esencial, acabouselle dando a razón. Explícase tamén na exposición de motivos que se gravaría e en que porcentaxe, pois o 5% en instalacións, o 2,5% nos restantes elementos. Por lo tanto, entendemos que agora o único que queda é a decisión política de se queremos, xa digo, por un tema de xustiza fiscal, cobrarlle a esta xente ou se non queremos cobrarlle as eléctricas e aos bancos polos caixeros na vía pública. Eu coido que, con máis razón, ten que pagar o que máis ten que o que menos ten. Por iso tamén presentamos esta moción. Para finalizar, quero remarcar un dato que tamén está recollido na moción, que é que foi sacado dun artigo de Raúl Jácome Rodríguez, que apareceu no primeiro volume de Alicerces, é que sinalaba que o 34,4% do PIB xerado na comarca procedía das actividades de xeración de enerxía. O sector primario, que é o seguinte, é o 13,1%. Eso sí, do sector primario sai o comercio e sai, digamos, gran parte da estrutura económica do noso concello, do sector enerxético. Aquí queda moi pouco, as sedes fiscais tampouco están aquí, e ao final, digamos que a vaca pace aquí, pero o leite vai para outro lado. Entón, nese sentido, creo que, por xustiza, deberíamos aprobar esta moción, iniciar o procedimento. Aí marcanse uns plazos, que, lóxicamente, unha moción non obriga a cumprir eses plazos, pero sí que son orientativos para comezar o proceso, e poder así pois, recaudarlle máis ás eléctricas e máis aos bancos, que entendemos que é un tema de xustiza e que debemos facer. Ben, como xa dixemos na comisión, e é certo que se está un debate a como se digamos, compensan os parques eólicos, as empresas enerxéticas, a instalación dos mesmos nos distintos concellos. E aí, é certo que isto pode ser un modelo a ter en conta, pero hai outros modelos
outros concellos que tamén podía ser interesante. Isto é un modelo impositivo que ten a súa complexidade, que hai que ver como se desenvolve, como se desenrola, pero noutros concellos pois, optan por outro tipo de compensacións, pois, non sei, acoléseme o tema do alumeado público, ou acoléseme pois, o tema de quentamento de caldeiras en tema de instalacións públicas, etc. Ese é o debate que está aberto e a verdade que é un debate importante ao respecto de que hai que facer ou como se compensa para a instalación dos parques. Nós vamos a darle para diante esta moción. Só, aparece aquí unha referencia ao tema do Boceta Buin Carballedo, que é unha paralización do TSJ, realmente foi unha orden do impacto medioambiental que foi un tema de puntillar, foi un impacto ambiental negativo por parte da Xunta, non foi por TSJ. Por lo tanto, vamos sabendo que é complexo, sabendo que unha orden, ou sea, unha ordenanza fiscal ao respecto levaría a unha complexidade con mellor os servicios técnicos do Concello, non sei se a quen teria que externalizarse, etc. Pero, bueno, o debate está aí, é certo que no medio rural necesitamos servicios, é certo que a vaca é tipo de leite, xa empezamos a ter valor engadido de algúns tipos de produtos, pero é certo que alguna compensación ten que haber, eso está claro. Ben, nós no seu momento estábamos cobrando por as líneas de alta que atravesan o Concello de Chantada, naquilo que corresponde ás vías públicas, o que é absolutamente público, non podemos cobrar por fincas privadas, ni moito menos, non? Estábamos cobrando, me parece que era no 2015, en torno a 30.000 euros. Daqueles que era aquí uns meses, ou cerca dun ano, un interventor da Diputación, non, era tesoreiro da Diputación, e estuvo de interventor aquí uns meses, perto dun ano, non? Fixéronse unhas reclamacións e neste momento estamos cobrando 90.000, triplicouse os 30.000, non? Probablemente estemos no momento de facer outra, digamos, outra revisión e, bueno, pois si podemos aumentar esa cuantía, pois vamos a aumentar con todos os dereitos, non? Despois, por os caixeiros, hai 5 bancos que teñen os 5 caixeiros, pero na rúa só hai 2. E eu tamén lles digo unha cousa, eu non son defensor dos bancos, ni moito menos, pero todo o que se lles vaya a endosar a estas entidades, eso vai nos repercutir nos cidadáns, o sea, os paganos son sempre os mesmos. Entonces, eu non estou nese tipo de obrigar a cobrar e olhe que ganan muchísimo, eu non sei se ganan ou non ganan, non me importa, eu teño que mirar se dou cobrar a miña xubilación e vivir o máis dignamente posible, punto, pero non estou pensando en outras cousas, quitar de aquí para poñerlle ali. Hai que, todo o mundo ten que ter interese de esforzo día a día e, non sei, non entendo ese ánimo de recaudar, chamarlle rico non sei a quen e pobre ao outro. Eu considero que somos tan ricos os do mundo rural de Chantada como os máis ricos do mundo rural de Chantada como os máis ricos da vida, desde o meu punto de vista. Eu considero así, que non se considere desa maneira, pois penso que ten un grave problema. Entón, nos esta moción non ya vamos a aprobar. Eso sí, hai cousas que nos gustan e que vamos ter en conta, como que lles dicía e falaba mañá coa tesoreira, sería posible darlle outra volta ahora despois de 9 anos, me parece que 8 ou 9 anos, e a ver se en vez de 90, pues, daquelas triplicamos, ou mellor ahora somos capaces de duplicar. Eso sí que vamos a intentar, pero despois de outras por cobrar, pero canto podemos cobrar por 2 caixeiros, que son os que desde a acera se está quitando a pasta, porque os que están dentro xa non pode cobrar nada, claro. Por 2 caixeiros non sei se poderíamos cobrar 80 ou 100.000 euros ao ano, non sei, se fora así, sería rentable. Ahora para cobrar 3 ou 4.000 euros, e que yo lo repercutan nos recibos aos ciudadanos de Chantada, que a hora da verdad son que nos van a pagar. En vez de cobrarche 0,30 por unha carta, vanche cobrar 0,40, por vaya ganancia que fixamos. Ben, onde vamos a votarnos, non vamos a votar, insisto, vamos a tomar cousas que sí que nos gustan e que sonan ben e que vamos a colaborar, pero non queremos tampouco coller e, bueno, pois para o mes de maio isto, para o mes de junio, non.
administración local ten os seus tempos e ten os seus recursos, vamos a utilizar o mellor que poidamos, pero comprometerse así con estas cousas que encima hai algunhas que tamén lles digo, non son absolutamente rendibles, vamos a deixar así. Votos a favor da moción, votos en contra. Pasamos ao punto 10, moción do Grupo Municipal do PP para instar ao Goberno de España a garantir a mobilidade nos municipios galegos retirando a proposta do mapa de concesións estatais que suprime paradas en 22 concellos. Por la Comisión Informativa, garantir a movilidade dos veciños o Pleno da Población Municipal para trasladar ao Goberno de España as seguintes demandas. Primeiro, garantir a mobilidade dos veciños dos distintos municipios galegos retirando a proposta do mapa de concesións estatais de líneas de autobús, garantindo o mantemento das paradas que se pretenden suprimir e recuperando as xa suprimidas. Que calquera proposta que se pretenda establecer se incorpore as demandas trasladadas dende Galicia en relación con ese servicio de mobilidade, en particular que se teñan en conta as peculiaridades xeográficas e de poboación da nosa comunidade e se preste especial atención de comisión do pleno rural. Ben, eu xa lo decía outro día, existe que este tipo de mocións, tipo non me gustan, pero bueno, unha reunión no Concello de Larín dos 22 concellos que sufrimos estas consecuencias, eu non podía asistir, enviaron a documentación e vamos a presentar igual que presentan os outros 21 concellos. E entendendo que probablemente non sirva para nada, pero a ver si son capaces de entender isto en Madrid. Non o creo, pero bueno, pues si é viable, non? Pois hai un añadido que nos presenta Elena Fernández do Grupo Municipal. Non a presentei na eu, pero vai na comentar Antón, de feito non a traduxen impreso. Sí. Estou de acordo co Arturo 27 Rojas, poñemos vista a moción presentada por o Partido Popular do Concello de Chantada para instar ao Goberno de España a garantir a mobilidade dos municipios galegos retirando a proposta do mapa de concesións estatais de líneas de autobús que se separadas en interiores con municipios. Entendemos que sendo unha moción oportuna que conta de inicio con o noso apoio, resultaría incoherente de non render a mesma demanda ao Goberno da Xunta de Galicia que reportou outras en anos anteriores, sendo cooperadora necesaria no illamento cada vez máis acusado na nosa vida en canto ao transporte público e intermando máis os intereses económicos das empresas que se facen as concesións, como teñen declarado diversos resolucións judiciais, que de proteger o dereito da ciudadanía. Entón, propoñen ao Pleno, emenda número 1, engadir un apartado no seguinte senso. O Pleno da Población Municipal acorda trasladar ao Goberno da Xunta de Galicia as seguintes demandas: garantir a mobilidade da veciñanza dos municipios dos distintos municipios galegos, reintegrando as líneas de transporte suprimidas nos últimos anos. 2. Reordenar as líneas de transporte que conectan a vía de Chantada tras os oportunos estudios da necesidade da ciudadanía, tendo en conta as demandas trasladadas dende a veciñanza, en particular as peculiaridades xeográficas e de poboación da nosa vida que se preste especial atención ás conexións no rural. Ben, nós isto non lo podemos aceptar, porque, enténdame, si os 22 concellos van a aprobar unha moción que presentamos nos aquí tamén, non vamos irnos de remanguille modificando si queren traer unha moción para tirarlle das orellas tamén á Xunta de Galicia, traerana, e probablemente si está ben justificada e hai esa reclamación da veciñanza, como dicen vostedes, que non a conozco, descoñezo, non? Probablemente a collemos, pero neste momento non llevamos a aprobar isto, vamos a aprobar a nosa moción, insisto, igual que os outros 21 concellos que vamos a facer. E xa lle lo dicía, o máis claro non lles pode ser, probablemente non valga para nada, pero, a ver. Entonces esta é unha emenda. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Pasamos entón, se queren debatir algo da moción que presentamos. Sí. Bueno, a emenda lóxicamente iba no sentido de que os recortes da Xunta foron unha realidade, só hai que ir á estación de autobuses para ver as frecuencias, por exemplo, como Monforte, que onde está
o hospital comarcal, que é un servicio totalmente insuficiente e que non vale, e a moción que se traia sobre un anteproxecto, nin siquiera sobre algo firme, sobre un primeiro, digamos, anteproxecto que se trasladou para, eu entendo que isto ao final é unha cuestión do Partido Popular para facer política en Madrid, máis que outra cousa, non? Hai tamén a cerna do debate é, claro, o transporte de viaxeiros por estrada ten que competir tamén co tren. Entón, se vai parando en todas as esquinas, ao mellor esas liñas en tempo non son atractivas. Eu como chantadés, a mí parece moito máis interesante que teñamos boas conexións con Monforte, con Lugo, con Ourense, cas cidades, e despois desde aí pois, xa podes coller outro tipo de transportes que ao final poñer o grito no ceo a mellor máis por determinadas liñas de bus que se non se compensa desde o Estado con millóns de euros, pois lóxicamente as empresas non as van coller porque non lles é rendible, se teñen que parar en todos os sitios e non poden competir co tren, porque entón ninguén vai coller esas liñas ou só as collerían se fose a precios de saldo. Entón, bueno, a moción iba, a emenda iba por aí de que, vale, non estamos en contra do que se propón na moción, porque ao final pois cada un ten que reclamar o seu, pero entendemos que urxe moito máis por ter unha conexión decente con Monforte, con Lugo, con Ourense, con Santiago e cas principais cidades, porque ao final o que temos é un país desvertebrado. Se temos que ir en transporte público a Verín, pois hai que encender unha vela a San Antonio e ir parando en todas as pousadas. Claro, chegamos antes casi a París, que podemos chegar en transporte público, que podemos chegar a moitas partes do noso propio país, non? Entón é un pouco contradictorio. En ese sentido, habría que europeizarse, porque en Europa sí que é capaz, en Holanda, en Alemanha, en calquera deses países xa hai moitos anos, onde unha persoa pois, podría ir de aquí a Barrela en transporte público perfectamente. Sí, esta me la pedí yo porque me afecta más de hace poco. Efectivamente, iba un poco en la línea del discurso, un poco en línea de lo que estaba comentando ahora Antón, de que efectivamente, siendo totalmente sincero, enhorabuena por la moción, y aunque sea a nivel estatal y sea contra el gobierno central, a nosotros nos tiene que dar igual. Es decir, hablamos de mejorar a nivel transporte para Chantada, por lo que estoy aquí, a mí los del gobierno central me dan igual. Entonces, por mi parte, no me parece una mala moción. De hecho, si no sirve para nada, pues lo sentiremos mucho todos los chantadinos. Pero sí que también es cierto que, pues, igual que digo eso, y yo no tengo problema en tragarme el partido que está detrás del gobierno central, también me llama la atención pues, que después sí que, por su parte, por parte del partido, pues no podamos hacer lo mismo con la Xunta, que es la enmienda que se proponía. Por nuestra parte, nos parecía perfecto que se dé cera tanto al gobierno central como al gobierno autonómico. Al fin y al cabo, repito, creo que los que estamos aquí estamos por Chantada, por nuestros vecinos y vecinas y todo lo demás. Sí quería añadir, pues eso, que sí que salía en la moción, sí que lo comentaba ahora Antón, pero no aparecía en las demandas, que hablaba pues eso de reintegrar líneas, pero quizás lo que faltaba es eso que explicaba ahora, que es lo que falta sobre todo son horarios, meter más horarios, porque de Chantada a Santiago de Compostela hay una al día y los sábados ni siquiera hay, a Pontevedra o Vigo directamente no hay líneas, Lugo y Ourense es lo que más o menos se mantiene, Monforte los sábados tampoco tiene líneas. Entonces quizás lo que comentaba ahora Antón, que es lo que falta quizás un poco en esa enmienda, es que falta sobre todo horarios a los lugares más principales. Y tú decías, bueno, pues quizás en otra moción, lo que sea. Entonces, bueno, yo quis que te diga, hablándolo con Mariano, decíamos que no teníamos problema en apoyar este tipo de mociones, pero sabiendo un poco también, y esto es una pregunta, de realmente si se propone instar a la Xunta a que haya más horarios y más líneas, por su parte, ¿cuál es su postura en si se propone eso? En la moción, hoy. Sí, no, hoy no. Si se presenta una moción en la que se proponga justamente más líneas, instar a la Xunta, en este caso, ahora se aprueba al gobierno central, me parece bien. No quiere modificar la moción, me parece hasta lícito, no hay problema. La pregunta es, si se presenta otra moción instando esta vez a la Xunta a que justamente colabore y se garantice esa movilidad con estas grandes ciudades y más horarios y más líneas, ¿cuál es su opinión? Yo lo tengo clarísimo. Yo aquí no voy contra nadie. Voy No, a favor de los ciudadanos de Chantada. Entonces, ahora, esta moción nos parece interesante, que insisto, probablemente no sirva para nada. La aprobamos, para adelante. Viene, metéis otra en el próximo pleno o cuando sea, que tirándole de las orejas a la Xunta por
por las comunicaciones que tiene Chantada con otras partes. Yo no te voy a decir ahora que sí que la vamos a apoyar, probablemente, pero yo no te puedo ahora hablar de futuribles. Si la presentáis, la estudiaremos y probablemente se apruebe, ¿me entiendes? Yo, sobre todo estas alturas que me veñan a min dicindo cousas sobre o PP, o PSOE, o BNG y San Pedro, ¿no? O sea, Es lo que hablábamos ahora, justamente. La pregunta venía por ahí justamente por eso, porque nos parece que independientemente sea la Xunta o el Gobierno Central, nosotros no se nos caen los anillos porque lo que buscamos por Chantada. Cuando se reformó, digamos, el servicio de autocares a nivel gallego, daquela sobre todo era polo transporte escolar. Pois conseguiuse incluso que no transporte escolar poderan vir persoas maiores para vir hacia Chantada. Pois non sei que melloras ou que reformas lle habría que facer. E agora esta podemos falar de que o Concello de Chantada, igual que fan outros concellos por aí, de comprar un microbús e darlle servicio aos nosos cidadáns. Ou mellor hasta establecer unha línea pola mañá a Monforte pola tarde. Eu que sei, esas cousas tamén se poden falar, non? Pero, bueno, tampouco os concellos estamos para facer eso. Deben facer quen ten as competencias, tanto o Goberno Central como as comunidades autónomas. Bueno, pues por nuestra parte, cuando proceda la votación, intentaremos dar un acto de fe, a ver si se puede mejorar por los chantadillos. Vale. Pues pasamos a votar la moción. ¿Votos a favor de la moción? Bueno, pues gracias. Y oye, insisto, he traído otra moción bien documentada y oye, si nos gusta y que vai ser beneficiosa e sempre que se poda conquerir cousas para este Concello, nos vamos a apoiar indiscutiblemente. Para eso estamos aquí. Nos alegra saberlo. Hombre, solo faltaría. ¿Algún asunto de urgencia? No. Actividades de control. Y pasamos a robos e preguntas debidamente formuladas. Sí, ya está, situación de fondo. Está en exposición del día. Pues si queréis escribir a leer, vamos, ya estamos. Relación de contas del ciudadano. Sí, o único que agradeceríamos que, tendo en conta o volume de documentación que había xa no pleno, pois mandala no momento da convocatoria das comisións e non despois de... a outra vez, se é posible. Xa, bueno. Digo, para outra vez é posible, porque senón, claro, se ainda está entrando documentación despois de tal, implica bastante ver todo. Que en todo caso, dentro do orzamento xa había liquidación, entón, bueno. Ben, a primeira cuestión é que en maio do 23 fixemos un pleno extraordinario para a cesión dunha parcela á Consellería de Medio Rural no polígono dos Acibros e queríamos preguntar que se sabe da nave que se iba a construir por parte da Consellería de Medio Rural e por que non se axiliza o procedemento. Pois, ainda preguntei dos no mes de outubro. Hai consignación de fondos europeos, pero non sei dicir outra cosa. Pois facemos un rogo para que o Concello anime a Consellería que axilicen a cuestión. Despois, ergueuse un reparo que consistía en ampliar un contrato verbalmente. Parécenos unha das peores prácticas que se pode facer, porque é prescindir totalmente dos procedementos e da legislación, pois non sei, estas cousas non poden pasar. Pero como? Sí, un contrato ampliouse verbalmente, remataba o 31/12 do 24 e ampliouse, se non lembro mal, ata marzo, non? Hostia. Ampliouno vostede verbalmente. Sí, por necesidades dos servizos, en un informe do xefe da Policía Local. Xa, pero esas cousas non se poden facer así. Despois insistimos no caso de colectores e das rejillas porque siguen tupidas, os colectores algúns a imaxe que dan é pésima, hai que limpalos e habrá que tomar unha medida, e tamén dos rexistros, porque hai inundacións, cando chove cada 2x3, ainda por riba os timos tupidos, pois isto levámoslo dicindo moitas veces, que non se trata tampouco de estar aquí todos os días dicindo o mismo, pero cando unha cousa se trae, vale, pasan meses, pero vemos que non se fai nada ao respecto. En verdade estes días que choveu, pero a cachón, e oye, non houve os problemas que houve en outras ocasións.
O semáforo da Avenida de Monforte só está en ámbar. Andan Pouco soluciona así. reparando, Teñen previsión de cando, non? reparando, pintando e vai a quedar, según nos dicen, exquisito. Despois na Rúa do Parque moveron uns maceteiros e non volveron colocalos na ubicación. Xa pasamos o aviso. É moi frecuente que primeiro soliciten as Non, cousas. porque agora xa temos os coches ali aparcados, así que xa... Entonces nos ponemos a recompoñer todo o que descolocan. Pero xa hai coches aparcados. Quitaron os de lugar. Moveron os de sitio. Entonces aproveitan, calman a jardinera ou por Este é como o fútbol, onde hai o goco fan o desmarque. Hoxe xa estaban dous, un no lado e outro xa se meteu. Ben, despois en Santa Ana o paso de peóns, aí siga a xente cruzando no vello, é que non está claro. Eu creo que ou se fai algo, ou se volve pintar, ou se borra, pero eso é un peligro porque calquer día é unha desgracia. Igual cos maceteiros que hai onde a banca, que quitan a visibilidade toda. Acabamos de aprobar un orzamento onde máis de $500,000 vai para a policía local, pois se hai que multar e regular o tráfico, pois habrá que facelo, pero a solución non é poñer maceteiros que non deixen ver se cruza un peatón. Eu creo que eso hai que solucionar. Son dúas cuestións que hai que catallar. Entón queda aí o rogo. Despois nas piscinas a sauna estaba estragada desde hai bastante tempo, non sei se están xa... Levamos desde o 9 de diciembre pedindo unha pieza que se averiou porque roubaron as pedras e se fastidiou a resistencia por mal uso dos usuarios. Roubaron as pedras e botaron a auga na resistencia. Cada 5 días mandolle un mensaje ao único proveedor que conseguimos que nos trouxera esa peza. Teóricamente chegaba hoxe a peza, non o notificaron a todos. Vale, despois tamén o tema da cafetería, pois dignos que está fechada a maior parte do tempo e vemos que se tardou bastante en tomar algunha actuación. Vemos que agora que sí que parece que se vai... A cafetería xa se rescindiu o contrato porque non cumpliron co acuerdo e de feito a semana que ven levantaremos a acta e volveremos a sacar a licitación. Vale, despois hai outro tema que é que o 31 de abril acaba un servicio de psicoloxía que está facendo moita falta porque estamos nun momento onde a saúde mental na sanidade pública pois tampouco está coberta axeitadamente. Hai unha demanda brutal en todos os grupos etarios, pero especialmente na mocidade. Entón, pois, inda que no orzamento non vimos unha partida específica para poder continuar o servizo, pois sí que pensamos que habría que facer un esforzo e independentemente de que o 31 de abril acaba a subvención, pois continuar con este servicio. Non sei se teñen previsto algo xa ou... Sempre cando resulta aquí que este tipo de axudas nos vamos a coller a elas e imagino que non habrá problema. Ben, despois hai bastantes camiños cegos que son de titularidade municipal ou que están nun estado lamentable. Falo de camiños non pavimentados. Tendo en conta os tractores e a maquinaria para rozar que hai no concello, pois pensamos que nesta época se podería aproveitar para este tipo de actuacións. Non sei por que non se fai. A maioría dos camiños que se refire vostede que xa teñen árboles, incluso os tractores que temos non sirven para rozar, había que utilizar incluso motosierra. E aquí os camiños que quedaron desa maneira é que en realidade pois, non teñen uso. Non nos vamos a poñer agora a abrir camiños por todos os montes para diante cando en realidade hai outras necesidades máis acuciantes para darlle servicio aos nosos ciudadanos. Despois, no lugar de Brigos, desmontouse a estrutura da marquesiña e hai bastante perigo de que se desprenda sobre a vía pública. Entón, non sei se poden ir por ali porque quedou... Co vento? Pois non o sei, pero separouse... Está aquí na carretera? Sí, separouse e a parte de riba ao teito está como media solta e pode acabar... Probablemente non sea necesaria a vía que la marquesiña, mas hasta é un feísmo. Pero daría ahora xa non hai transporte público, que acabamos de falar, entón que van esperar ali, polo Xabarín ou polo Lobo.
Ben, despois, nós retiramos unha moción sobre a velutina en plenos pasados porque dixeron que estaban desenvolvendo medidas. Que avances houve ao respecto? Os avances que temos é, bueno, pues, que houve o segundo congreso de velutina, non sei se algún de vostedes estuvo por ali, moi interesante, e o descenso da mesma non sei se foi pola climatoloxía ou pola eficacia do trampeo ou polo que sexa, pero bueno, xa tuvo moita menos incidencia. Se seguimos así, o mellor, pois dámosla controlado e levada a mínima expresión, a ver se é posible, non? Despois tamén transmitimos un rogo sobre melloras no auditorio, butacas rotas sen repoñer, suciedade na sala de accesos e escaleiras interiores, aseo sin limpar, sen papel higiénico, dispensadores de xabón rotos, montacargas sin funcionar desde a súa inauguración hai 10 anos. Creo que habría que facer un esforzo por mellorar estas cuestións que acabo de trasladar. Despois tamén, bueno, hai 2 reparos en comidas que consta a factura, pero non consta a xustificación. É algo que xa trouxemos noutros plenos. Se ben en pasados anos non estaba pasando, no ano 24, pois estános empezando a preocupar porque o montante que se vai acumulando pois xa empeza a ser significativo. Entón, vostedes aproban un orzamento con as bases de execución, as bases de execución din que hai que xustificar eses gastos de unha determinada maneira. Eu creo que non é tan difícil facelo, é facelo pois ben e non desta maneira, non? Entón, hai algunha factura oculta que non leva o membrete? Non, pásanse facturas de comidas que non se xustifican co documento que hai que xustificadas, que está nas bases do orzamento. É o que lle pon a interventora nos reparos. Entón, eu creo que iso que hai que pulilo. Despois tamén, bueno, por último, temos aquí estos plásticos estes, como di o señor secretario accidental na acta do pasado pleno. Se non hai un acordo, está pendente, habría que facer un acordo plenario, non se trouxo este pleno, tampouco entendemos por qué. Entón, unha vez que temos un material, pois habrá que poñer da nosa parte o que haxa que para usalo. Non imos ter isto así, pois non sei, outros 2 anos metido no plástico. Mira como é, vostede estaba apuntando ahora ao final do pleno, prácticamente ao final, eu apuntei no principio, Suso, cando quitamos isto es plástico? O plástico. Para que colla por? Previo cando cuidade. Mariano, eu teño aquí un listado, non sei se... Leo, porque algunhas Sí, están... veña. Entón, se non lle importa, vou... Sí, por Dios. O tema do barrio da Ponte, solicitamos o tema, bueno, queríamos saber se está reformando o tema do Peixón para empezar a ser... Dixeronme que na semana que ven que podría estar aquí enviado, non? Vale, porque sabemos que despois urxe por tema de plazos e isto. Ben, despois unha outra pregunta. No tema do suministro de combustible, por exemplo, de grandes cargas, estás facendo pois no Concello algúns suministradores propios de Chantada, porque, bueno, Os suministradores propios de Chantada estáse collendo aos de Buntín e aos de Paradela. Son estación de servicio Buntín, me parece que é, e Ruxidoira de Paradela. Pero neste caso hai unha boa noticia que van a poñer a funcionar o do polígono. A min chamaron concretamente a Antonte para que van a coller, ahora non me acordo de quen é, pero unha empresa que está relacionada con hidrocarburos. Incluso me preguntaban se eu estaría disposto a irles á inauguración. Eu non teño inconveniente ningún ir a inauguracións de cousas que poden ser beneficiosas para o noso concello. Entón, debe estar a punto eso, será no mes de febreiro, me imagino, non? E a partir de aí, indudablemente, vamos a ofertar que nos suministren ao concello, sempre cando os precios estén de acordo cos outros. Eu teño que dicir tamén, acordo perfectamente, cando chegamos aquí no 2011 tiñamos problemas de abastecemento porque non nos querían suministrar produto porque non se lles pagaba. Este non é o caso neste momento, que están deseando venderlle ao Concello de Chantada. Entonces, vamos a falar a estes e a ver que precio teñen, insisto. Se non compiten, non van vender. Por moito que estén operando no polígono de Chantada, pois terán que poñerse ao día, non? Despois do plan único da Diputación, sabemos xa que isto vai afectar tipo de arreglos do presuposto ou todavía é algo prematuro?
No, a ver se eu sei dicir de memoria. Vai a de Esmeriz Vilar, que nos leva un montón, casi a mitad son 2 kilómetros 800, non? Está feita un desastre. E, bueno, pues vamos a empalmar ca de Carballedo e vamos a aglomerar en Quente. Despois ven unha de Antimila hacia a zona de Gamela, que tamén está bastante mal. E a de Centulle que ven desde pasado ali, Ahora, non sei se me San Jorge, indo de cara a Abral, que ven por Viñares hacia o Seixo, e nada máis. Depois intentaremos meter máis kilómetros con diñeiros de remanente, con outras. Vamos a meter tamén a da Algader, que tamén nos chegaron uns 90 e pico mil euros, e ainda temos sin decidir onde vamos a meteros. Vamos a solicitar tamén do plan que hai para concentracións parcelarias, a ver se somos capaces de conseguir unha partida para arreglar os outros 2 ou 3 kilómetros de... Hai unha concretamente que está bastante mal, que é que ven desde frente a que vai hacia Riazón, que ven dar aquí a unha que me parece que vai hacia o Romeo, onde está bastante mal. Eso meteremos, se nos dan do plan de concentración parcelaria, meter esa. o teito do pabellón municipal que ten o teito, non sei se se corrixiu, está en proceso. Sí. Subiuse justamente fai unha semana, subiron, bueno, trouxos unha grúa de 80 metros, foi o máis alto que conseguimos, a grúa máis grande que conseguimos, pero non é suficiente para que os traballadores pagan sin peligro o que hai que ejecutar aí arriba. Sí que se cambiaron 30 placas, das 15, 16 boteiras que contei eu uns días previos, un día que choveu moito, quedaron 2 que non demos subsanado por o riesgo e peligro que supoñía para os traballadores seguir traballando ali arriba. Non daban chegado con esa grúa, xa digo, de 80 metros foi a que máis conseguimos. Entonces, timos en cabeza, pues bueno, pues posiblemente ter que cambiar todo o tellado. E con respecto á pista de pádel de arriba, vaise... Teño yo Nada, como era unha obra que empezara eu aquel desarrollo, nada, un de marzo estará, contamos que en perfecto uso, pode che resumir un pouco que tuvemos, entre comillas, suerte, porque é unha empresa destas que cerra cada 3 meses e tal, entón, bueno, estuvemos negociando o alcalde, o director de obra e nós, porque nos casi nos deixa colgados e se dan aquí a entonces recepcionouse esa obra, pero despois o director de obra pediu que se subira ao teito, entón pois non lle gustou o remate que se facía cas chapas contra o paramento e mandouse de retirar e fabricar outro. Entonces, esta mañá preguntei a raíz da túa pregunta e me din que nun mes que está xa polo menos. Bien, o teito da Praza de Abastos, que está bastante caneloso e tal. Perdón, estaba entretenido. Non, digo, xa me contestou antes. Digo, o teito da Praza de Abastos que seguramente vai necesitar unha... Sí, falámoslo que me la lleva mañá e temos que dar unha voltiña porque incluso ten excremento de paloma nos alrededores bastante. Eu, nas fotos que me pasaron, os canelos están bastante sucios e ten... As luces do campo de fútbol, que sí que non... As luces do campo de fútbol, bueno, está todo xa presupuestado, está todo en proceso e a moi corto plazo se van poñer a susanar as que se fundiron, a susanar outros problemas existentes e incluso a poñer uns focos con máis potencia para ver se damos susanar esas zonas oscuras que non teñen visibilidade cando hai partidos de moito ou entrenamento. E as do tenis, e que tu eches unha reunión? As do tenis posiblemente vayan con máis prioridade. Teóricamente pasarían estes días xa para ver se cambiando as que están bellas evitamos que salte, porque agora non é falta de potencia. Parece ser que saltan as luces
porque fan algún corte aos faroles vellos, entonces, os focos vellos, perdón. Entonces, teóricamente, esta semana ou a que ven, van ir cambiando de a pouco a ver onde encontramos o pan. Un solar que hai detrás de CaixaBank, xa temos outro pleno falado que está sin limpeza, habíamos comentado se notificar ao propietario, pois, en que situación está o tema. Se se refire ao da esquina, comunicouse ao propietario. E o outro é do banco, o que está mesmo por detrás, pero bueno, ali non ten moito problema. O que ten máis problema é o que está baixando á esquerda, ali na esquina. Despois, sei que afecta que dan a dúas estradas provinciales, pero me din que se solicita do Concello que pode poner 2 espellos, un mesmo oriz e outro na Lucenza. Lucenza, Eu da Lucenza leín, bueno, a ver, non estaría de máis, pero eu personalmente, a veces a opinión personal que utilizo todos os días 2 ou 3 veces, a min aliviaríame máis que estuveran as cunetas ben limpias e incluso habría que unha esquiniña do prado, o sea, recortarlle a finca en vez do espello. Era a opinión personal porque eu non son boa usuaria dos espellos. Entón, eu, se me quitan unha esquina da esquina, sobre todo, que se mira cara á fábrica, que é a peor, a outra se está limpia, hacia o San Lucas vese, se está sucia é imposible. Pero a outra, se se rebanara un poquinho da esquina, creo que era máis visible. Tal e como está, o sea, un peligro. O sea, tanto, o sea, sin espello, a verdad que tens que meter moito coche ou ir con un copiloto que che diga así ben. Pero eu, personalmente, sí que son partidario de... miraremos a ver se se corrige desa maneira. Eu, os espellos non son nada partidario deles tampouco. Non sei se se dan conta que aquí vindo do cruce baixando da notaría para coller hacia aquí, había un espello no edificio da esquina. Sí. Eu miraba para o espello, pero cando mirabas para o espello viñache un coche da direita, querías te meter e xa che viña outro da esquerda, entón Non son peligroso. usuarios que me comentaron o tema e por eso traigo. No, sí, Vale, a perfecto. necesidade existe. O sea, sobre todo claro. Depois teño unha pregunta aquí que salindo do meu garaxe vin que estaba posto un volar, o cal non ten sentido que a salida do garaxe na rúa Ribeira Sacra, que se puxo lixado un volardo de plástico que sei que vai durar o que vai durar, o cal de momento o tema está na rúa Ribeira Sacra, na salida do garaxe, o tema está... Bueno, pero é algo temporal, É unha cosa así temporal. Non, porque xa sabemos que ali vai durar o que vai durar, porque vai arrimando pouquinho a pouco, e cando salimos do garaxe, é dicir, non ten ditos usuarios do garaxe. Porque falaban incluso dos contenedores que estaban estorbando tamén, pero bueno, se quitan os contenedores vai aparcar ali un vehículo. Sí, non, ali se metemos unha maceto algo contundente, o coche va, eso está. Depois, bueno, carreteras que traemos, os da pista de Laxe e tal, pero bueno, xa se dixo as Pista de Laxe. Si, as da pista da Concentre, que están as pistas de Laxe, que están bastante complicadas. Depois agora a de Sandias a Bacariza, que xa puxemos nos topes. Sí. E depois o centro de Abral, que xa... Nos tocaba ali que non se dá pasar. Solo houbera un Na Bacariza. desde Sandiás, bueno, desde a Irexe ao pasar Sandiás a Brandián e despois de Brandián hasta a Terra Blanca, Desde a Irexe a Brandián está... xa, pero esa está machacada, e despois desde Brandián a Terra Blanca eso é intransitable. Hai uns buratazos, hai un socavón grande a pasar Brandián, efectivamente, que se incluso hai risco de afundimento da estrada para baixo, que se tapara lá atrás con algo de tal, pero que non valeu. Pero é que despois dali para diante, aquilo está para destrozar o coche. Non vostede é cazador, non? Non son cazador, pero teño Bueno, que sea. claro, vou bastante a Nogueira, entón transito moito por ela. Non a uso para ir de caza, que os cazadores tamén están moito por ali. Un cazador dice, oye, pero si tedes ali unha pista que dá vergonza, joder. Entón, Bueno, despois o tema do paso de cebra da Praza Santa Ana, a ver, se me foi na linha do porto, xa se preguntaron. As beirarúas na rúa dos Pilos están bastante levantadas, me dixeron. Bueno, as beirarúas están bastante levantadas en varios sitios. E aí... Ahora quedou bastante ben, onde fixeron a reforma esta da canalización os de Bianco, esa que está subindo á esquerda, que está machacada. Depois unha rúa que hai ali na
donde estaba a antigua Televín, que hai unha salida, pois aquilo me di que está bastante, está moi arraixo. Esa, non sei se incluso te Pero logo. aquela que é un anaco que se corta, Sí. non me teño fixado. E despois é unha cuestión que está creando polémica no Concello, non sei se estivo tedes, que é a situación da notaría. Eu sei que é un tema, Un escándalo. pero claro, a xente, ao mellor non sei se me facer unha xestión desde a alcaldía ao respecto do asunto, porque non se está, hai cuestións que son, se necesitan certificacións que son urgentes e non se está poniendo servicio. Non, Por parte do que está Están indo a Monforte, a Monterroso, ou a Sorense. Pero o que non entendo eu como un notario deixa a súa notaría, non se sabe se hai nin para onde foi. Están en Madrid. Está en Madrid. Me parece que ten plaza en Madrid, pero eu indaguei, incluso fixen unha indagación e se me dixo que estaba que o propio decano que estaba do asunto para cubrir urxencias, porque hai certificacións que están aí e que ten que facer o que este aí, non pode cubrirse desde, según me comentaron, por iso digo que ao mellor desde a alcaldía, pois alguna xestión ou alguna presión ao respecto para que a maior brevedade posible se resolva, porque está generando incomodidades. Os nombramentos de notaría fanse desde Madrid, non? Sí. E por a nosa parte, Sí. por a nosa parte, Pero é un escándalo, a verdade é que non merecemos este servicio nefasto. por a nosa parte nada máis. Pois, nada máis, boa noite e hasta